Ola a todos e a todas, hoxe imos ver as funcións de texto en Excel. As funcións de texto son ferramentas, vale, que nos permiten traballar con cadeas de texto, palabras, frases, nos sirven para modificar, extraer e combinar ou limpiar datos textuales dentro das celas. É dicir, nos serven para traballar con datos que sexan texto, vale, que estén nas celas. E en lugar de facer isto manualmente, estas funcións nos permiten automatizar esas tarefas. Cando traballamos, por exemplo, con nomes, enderezos, códigos, o sea, estas funcións se aplican a celas que conteñan texto ou texto e números, vale? Pero que haxa texto, letras dentro das celas. As principais funcións de texto son concatenar, esquerda, dereito, largo, maiúscula, minúscula, nome propio, igual e extraer. Entón, vamos a empezar coa primeira, concatenar. Concatenar nos sirve para unir o contido de dúas ou máis celas nunha soa e ademais engadirlle signos de puntuación. Entonces, vamos a coller un exemplo. Vale? Entramos dentro da función concat e vamos a unir, pois, por exemplo, este de aquí. Lle decimos a primeira cela, punto e coma, vale? Que ven despois un espacio, os signos de puntuación e os espacios van entre comillas, punto e coma, a seguinte cela, a coma, e por último, e xa o teríamos. Entón, lle temos que indicar as celas que queremos unir e despois os signos de puntuación que queremos engadir na orde na que queremos que apareza na cela onde estamos escribindo a función. Despois teríamos esquerda, que nos sirve para extraer un número de caracteres dunha cela empezando pola esquerda. Imaginemos que queremos os 4 primeiros díxitos deste DNI. Entonces, entramos dentro da función e temos que decir a cela onde están os díxitos ou o texto que queramos extraer e o número de caracteres, vale, que queremos extraer, 4. Dereita, o mesmo, vale, que a anterior, que é esquerda, pero empezando pola dereita, é dicir, extrae o número de caracteres que nos lle indiquemos na función, pero empezando pola dereita. Despois teríamos largo, vale, que nos indica a cantidade de caracteres que hai nunha cela. Queremos saber cantos caracteres hai nesta cela, que é a 16. Entonces, é moi fácil. Largo, entramos dentro da función, tab, lle decimos a cela onde queremos que conte os caracteres e xa o temos. 9 caracteres dentro da cela A16. Despois temos maiúscula, que o que fai é nos pon en maiúscula o contido dunha cela, vale? E o volca, vale, na cela onde está a función. Non é que colla e nos lle sinalemos unha cela e ese contido o transforme en maiúscula, sino que o contido desa cela que nos lle estamos indicando o pega na cela onde está a función e o pon en maiúscula, para que o vexades. Entramos dentro da función, maiúscula, e lle indicamos o contido da cela e, como vedes, nos pega ese contido na cela onde está a función, pero poñendo en maiúsculas. O mesmo con minúsculas, pero ao revés. Extrae, vale, o contido dunha cela e nolo pega en minúsculas.
Entonces vamos a verlo. Entramos na función e indicamos a cela onde está o texto e, como vedes, vale, non la copia na cela onde está a función, pero en minúsculas. Nome propio pon o primeiro caracter dunha cela en maiúscula. Entonces, collemos esta de aquí e o mesmo. Igual, o que fai é comparar dúas celas e nos devolve verdadeiro no caso de que sexan iguais, é dicir, no caso de que teñan o mesmo contido, e falso no caso de que non sexa así. Vale? Entonces, vamos a comparar dúas celas, vale? Igual, entramos dentro da función e queremos saber se estes dous DNIs coinciden. Separamos por punto e coma cada unha das celas e xa o temos, falso, porque os dous DNIs non son iguais. E por último, extrae ou met dependendo da versión que se teña de Excel, vale? No noso caso é extrae, pero se é anterior a 2017 e met, extrae dunha cela a cantidade de texto que nos queiramos. Entonces, lle temos que indicar a cela, vale? A posición inicial onde ten que empezar a extraer e o número de caracteres. Isto é moi útil para, por exemplo, códigos alfanuméricos que están separados por guión ou cousas así. Eu lle digo a cela, vale? Onde está os caracteres que quero extraer, lle digo a posición onde ten que empezar, vale? A contar para extraer e o número de caracteres. Neste caso que utilizo un DNI, por exemplo, vale? Entro dentro da función, lle digo a cela onde está, a partir de que posición quero que empece a extraer, pois do segundo, do 2. E cantos caracteres? 4. E aí o tedes, vale? Empeza a partir do segundo e 1, 2, 3 e 4, 0, 2, 9, 1. E ata aquí as principais funcións de texto de Excel.